Entre que Sánchez de Cerroto, entre junio e agosto, non sabemos os detalles nin a cor que tenteu ya. Neses plenos sí que tiñan menos concelleiros, cando se facían de noite con guitarros e os pasaron as mañas. Cabreante por poder que volvéis a poñer con seu servicio, ahora cada seu paso parece onde estamos hemos do irmandiño que acojonábamos do bloque do PP, proclamaron pro día das mareas, era só sustituto de Buero, que decían aí ven o colega, que conclúen que agora vos a correr. Eres como vos dunha cometa que o vento trae e leva, dando voltas polo aire sen saber a onde va. Vai pasando o tempo e non hai retorno, ni el dono dos teus votos, porque quen manexa os fíos é o patrón do Venega. Un cero á esquerda, teu papel. Que farei o que digas un cariño, que farei o que poida complacer, que farei o que digas el partido, arropada a guasa para el tiempo que